Ola, que tal? Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Aquí me atopo eu no medio do meu tallo de allos elefante e hoxe quería vos falar un pouquiño máis sobre o coidado dos allos. Este en particular é allo elefante, pero os coidados son prácticamente os mesmos, sexa allo blanco, sexa allo rojo, sexa allo elefante. Así que, se queredes conocer un pouquiño máis como coido eu os meus allos, por si vos sirven os consellos, pasade hasta a cociña. Bueno, non, pasade hasta a miña horta, que sondes todas benvidas. O allo elefante é un tipo de allo que a súa cabeza é moitísimo máis grande que un allo normal. O sea, o triple polo menos. Pode alcanzar a ter un tamaño como de unha naranxa grande. En vez de ter tantos dentes como ten o allo normal, esta é unha cabeza de allos que pode ter, o normal é que teña catro dentes solo, pero son enormes. Tamén pode ter pois uns poucos máis, pode ter algún máis pequeniño, pero o normal é que teña entre 3 e 5 dentes de allo solo. É un allo que ten un sabor un pouquiño máis suave que o allo rojo ou o allo blanco, ao que estamos acostumbradas. Pero a min é un allo que me gusta moitísimo, casi máis que o outro, porque a súa produción é moito máis elevada, con moitísimos menos coidados, porque é moito máis fuerte. E quen ven aquí a saludarme. Hola! Mira de quen me ven a saludar. Que pasou? Que pasou? A ver. Deben de ser como a dona, que teñen afán de protagonismo. Alá, vaite. Utilízase como o outro allo, pódese comer crudo ou cociñado, e pódese usar exactamente igual que o outro allo. Cando plantamos allo blanco ou allo rojo do normal, suélense coller solo os dentes da parte de fora, os que son dentes grandes. Non vamos a plantar os pequeniños porque vamos a ter unha produción moi cativa. E plantanse así cara arriba. Co allo elefante isto non nos pasa, non temos que escoller que dentes plantar, pero si é verdad que eu vou consumindo os que son máis pequeniños e vou deixando os máis grandeiros pa despois plantar. Igual que o outro allo, hai no que plantar no inverno. Son plantas que necesitan moito frío para poder germinar. Non quere encharcamentos porque o seu bulbo pode afogar, pode morrer, pode pudrir por exceso de humedad. E como hai que plantar no inverno, temos que escoller unha zona da nosa horta que sí que teña humedad, pero que escorra ben, que non encharque a agua porque senón vai nos a pudrir o allo e non vamos a lograr colleita. Se o sitio no que queredes plantar os allos é moi húmedo, o que podedes facer é elevar un pouco o terreno e facerlle o tallón un pouco máis alto, polo menos para cando chova, que lle escorra a agua e que non aguante aí a agua, que non quede emposada. No momento xusto de plantalos, mentras preparades o sitio ou así, eu o que fago é meter os allos en un caldeiro e enchelo de agua e deixalos aí, pois non sei, media horiña ou así, para que se humedezan ben e germinen máis rápido. Ese é un truco, podedelo facer se queredes, pero tamén se non o facedes non pasa nada, que xa germinarán cando queiran eles. Fijadevos que non tivésedes antes nese cacho de terra plantados nin cebolas, nin outros allos, nin, por exemplo, xudías, lentellas ou fabóns ou algo así, porque está a terra un poquinho máis desgastada e combaten en nutrientes. Entón, donde tuvésedes, por exemplo, repolos ou verdura ou patatas, é un bo sitio para plantar os allos. Non se poden plantar, ou non se deberían, eu non o fago, este é un consello, cada un fai o que quer, ca luna de forza, o sea, cando está a luna crecendo, porque son bulbos e o que queremos é que engorde, non que bote para arriba tallo de contado. Entonces, os allos e as zanorias tamén, por exemplo, non se poden plantar cando a luna vai de forza. Dice que a luna vai de forza cando está medrando, cando vai a ser esa semana luna chea. Pois durante esa semana non plantedes, que total non costa nada esperar. A semana seguinte
que xa podedes plantar. Podedes empezar a plantar o día que sea, por exemplo, luna chea, porque tan pronto como é luna chea, ao día siguiente a luna xa empeza a menguar, xa empeza a ir a menos. Así que tendes casi prácticamente 3 semanas por diante para poder plantar, para que teñades en conta. En luna chea non se pode plantar todo, quero dicir, nin luna chea, nin ca luna de forza, cando vai medrando. Pódese plantar facendo regos e poñéndos no rego, ou podes preparar o sitio e simplemente coller o allo boca arriba e espichalo na terra. O que si sempre lle boto eu, sempre, nos regos ou no tallo onde os vou a plantar, é un pouco de ceniza, de borralla de madeira, que non sexa que queimarades ao mellor tablas con barnices ou cartóns que teñan tinta de tóner ou esas cousas. A ceniza de madeira vai a ser unha moi boa aliada na vosa horta, así que se tendes a oportunidade de jardala, sempre vos vai a facer falta. Vai a aportar fósforo, potasio, algo de magnesio, e tamén vai nos axudar un pouquiño a combatir algúns fungos. Non é que sexa un remedio super eficaz contra os fungos. Bueno, isto nin ningún remedio natural, non é o mismo comprar algo que sea químico, que sexa un veneno xa específico para os fungos ou as bacterias ou os virus que poden ter as plantas, que iso sí que é eficaz porque o fabricaron para que mate ese problema. Que queiramos usar cousas naturales, que queiramos ter unha horta ecológica. Hai que ser moitísimo máis constante e non sempre funciona, nin funciona ao 100%, pero todo o que nos axude a poder prevenir ou a fortalecer a planta para que cando lle veña a enfermedade se pode enfrentar, valga a redundancia, se pode enfrentar moito millor a esa enfermedade, non nos costa nada. Entón, a ceniza eu botolla pois 3 veces máis ou menos, unha cando os planto, outra cando os cavo un pouquiño ou lle quito algunhas ervas, e tamén aproveito e botolle algo de abono, botolle humus de lombriz, e despois cando ven un pouquiño máis o verán, volvolle a botar, e non costa nadiña. O allo é unha planta que prácticamente non hai que regar. Depende, o sea, como a plantamos en noviembre, diciembre ou xaneiro a máis tardar, sai humedade bastante, porque chove, estamos no inverno, e prácticamente eso xa non necesita regarse. E unha vez que bota os espolóns estes, que agora vos vou explicar como quitarllos e que é, xa non necesitan que os reguemos nada máis, porque podemos axudar a que proliferen fungos e podemos facer que o bulbo pudra. Aquí na miña horta, na zona onde vivo, os allos non os rego nunca, a non ser que os plante, por exemplo, en noviembro ou en diciembre e resulta que leva sin chover pois 15 días, que é un pouquiño raro, pero pode pasar. Entón, en ese caso, sí que os rego algunha vez. E agora ven o paso de quitarlle as flores. Cando os allos empezan a estalotar, a botar o estalote este, a flor, o que vai a ser a flor, hai que quitar. Pódese esperar a que sexa un pouquiño máis grande, pero hai que quitar. Este é un paso moi importante nos allos máis pequenos, no rojo e no blanco. Pero nos allos elefante eu teño comprobado que non é tan importante, porque hai anos que deixo o tallo botar a flor, chega a ter máis da miña estatura de alto, o sea que máis de 1,70 m, que chega a alcanzar o que é a flor co allo, porque é un allo que medra moito máis que o outro, evidentemente. Chámase allo elefante por un motivo, porque é como un elefante de grande. É para demostrarvos que non é tan importante sacarlle a flor ao allo, bueno, polo menos neste tipo de allos. Vou facer unha cousa, teño 3 tallos, estreitiños e largos. Entón, o que vou facer é, a 2 dos tallos, voulle quitar a flor
e o outro vou na deixar estar ca flor, unha para que vexades alá en julio ou en agosto, porque o allo é unha planta que pode botar 6-7 meses na terra, ben, hasta que se faja, o sea que cando plantedes buscade un sitio que non vos faja moita falta en casi todo o ano. Despois, alá, cando o recolla, vamos a ver a diferencia. Farei outro vídeo recollendo os allos, enseñándovos a diferencia entre os que lle quitín a flor, o sea, os capados, que se lle chama así, e os que non lle quita a flor, os que deixe enteiros. Este talliño vai a ser o que vai a deixar sin capar. E estes outros dous van a ser os que lle vai a quitar agora a flor. Estas flores dos allos, cando son así tierniñas, mirade que parte como se fora un espárrago, mirad, cómense, e están moi ricas, é como un allo tierno, é como se fose un ajete, así que se aínda non teñen a flor moi desarrollada, podedelas comer como se foran uns espárragos trigueros, salteados, ou usala para as comidas, ten un sabor un pouquiño máis suave que o allo, pero é moi tierno, é moi rico. Hai varias enfermedades que lle poden atacar aos allos, pero bueno, aquí eu na miña horta o problema máis gordo que teño é a rolla, é un fungo que, o sea, é moi característico, non ten pérdida nin confusión, porque cría como uns puntiños e un polvillo color naranxa intenso ou así amarillento. E o que fai é secar a planta antes de tempo. Se é moi pouquiño non lle vai a facer nada, pero si que seca a planta, pode a matar totalmente. A plantas con bulbo, o sea que pode ser cebolas, allos, puerros, gladiolos, todo tipo de flores que nacen de un bulbo. Hai que estar pendiente. Eu hasta agora non atopín nada que fose ecológico porque probín varias cousas para frenar a rolla, pero sigo insistindo buscando un produto natural que me axude de verdad a combatila. E non de encontrar, e cando encontre xa o vou a tratar e xa vos explicarei cal é, pero de momento para combatir a rolla non topei nada. Se alguén de vos sabe como combatir a rolla de un xeito natural, ecológico, son todo oídos, eu sempre estou a aprender. Hai diferentes maneiras de capar os allos, de quitarlle a flor. Eu vou vos a dicilos e vos escollede o que mellor vos conveña ou o que máis vos convenza. Hai quen agarra da planta e tira do estalote para arriba, o sea, que tira así hasta que lle sala ou que rompa. Para min é forzalo demasiado, porque máis en este tipo de allo que é casi imposible de sacalo ben, estás forzando a planta e dañando e non sabes en donde acaba arrancando e pode encherse de agua o furado que deixas e pode pudrir a planta por culpa de haberlo feito así. Despois, sabedes que é unha floriña moi tierna e que girando un pouquiño para o lado, xa parte, e máis parte moi ben. Pero isto é aplicable a todas as plantas que queirades podar ou capar na horta. O meu consello é sempre coller unha tixeira ou unha tixeira de podar ou o que sexa e facerlle un corte limpo, un corte non dereito, senón en sesgo, cara abaixo, para que non empose nada de agua e cicatrice máis rápido, porque aínda que non chova, se faz un corte dereito, a salvia da planta vai a salir para fora, non? Porque estaba circulando, ti fixestes un corte e a salvia vai a quedar aí como emposada. Vai a costar máis traballo cicatrizar. E isto é como a nós, canto máis antes cures unha ferida e che selle, mellor, non? Pois a planta pasa o mesmo. Se facemos o corte en sesgo, cara abaixo, tanto a salvia que lle poda salir ou a agua, se chove eses días, non vai a emposar nada. Entón vai a cicatrizar moi rápido. E agora vou vos a enseñar os 3 sistemas e o que fago, por suposto, é ca tixeira, o terceiro, o máis mellor para min. Isto sería agarrar así xusto por aquí e tirar para arriba. O seguinte sería collelo así e picar así.
E agora o máis rápido, o máis eficaz é o que máis me gusta a min. Tixeirazo, en sesgo, cara abaixo. E así que a tixeira non faríamos isto. Así dereito non, nin tan aquí arriba. O que hai que facer é ir a donde nace a flor, xusto hasta aí abaixo de todo, e facerlle o corte así cara abaixo. Pois isto xa estaría. Hoxe na miña casa vaise comer unha tortilliña cas flores de allo. Teñen un sabor un pouquiño como picante porque son moito máis intensas que o allo. Sabe máis como cando un allo está moi fresquiño, moi tierno, que ten aínda a juiña, pois isto sabe unha cousa así parecido. Agora vou a aproveitar e vou a botar un pouquiño de ceniza, xa que a tiña aquí, vou a botar así por riba, incluso polas follas e todo tamén. Non pasa nada, incluso lle fai ben, incluso lle vai a axudar un pouquiño a cicatrizar as feridas que lle acabo de facer. Aínda lle quedan como 3 meses, máis ou menos, para estar na terra, seguir crecendo, engordando e secando. Así que, dentro de 3 meses, máis ou menos, recollereinos e enseñareivos e demostrareivos a importancia que ten quitarlle isto ou non. Si vos gustou este vídeo, non marchedes sin darlle o like, que non costa nada, só é darlle así ao pituquiño. E compartidio co mundo enteiro, e se aínda non estades suscritas, suscribidevos que tamén é gratuito de por vida, non costa nada, e a min idesme a axudar un montón. E por hoxe nada máis, porque xa é hora de ir facer de comer, así que coidádevos, portádevos ben, e sede moi felices. Bico!